entre todos a responsabilidade de manter esta maravilla que é a Ribeira Sacra, que se está convertindo, especialmente nos últimos anos, nun dos referentes turísticos de Galicia e un sitio que todo o mundo quere coñecer, cada vez máis xente, o cal está moi ben, pero iso tamén nos obriga, como explicaba o alcalde, a planificar ben estas visitas para que se poida seguir disfrutando deste lugar, que é historia, patrimonio, é natureza, e o seu gran atractivo é que se conserva nun magnífico estado que fai que todo o mundo, cando veña, se quede coa boca aberta. E, por tanto, queremos que siga sendo así, presentar un autobús que permita desplazamentos e evite que moitos vehículos particulares tiñan que vir hasta aquí, que a xente poida facer un desplazamento planificado, ser máis respetuosos co medio ambiente, pois é unha máis das moitas ideas que ademais están amparadas nun plan entre o Goberno de España e a Xunta de Galicia, concedido ano pasado, 2 millóns de euros, e que estou seguro que vai seguir tendo continuidade agora cos fondos europeos. Isto creo que foi unha aposta importante e decisiva, porque somos os primeiros na Ribeira Sacra, ¿no? Entón, eu creo, e así o vamos a manifestar, que estamos a favor do que é a sostenibilidade turística. Non pode ser de outra maneira. O turismo aquí, se non é así, non vai a ser turismo, vai a ser unha desfeita, e non quero que nos recorden dentro de moitos anos que aquí había pues, un mosteiro. Non, vámoslo a manteñer, vamos a ir nesta dirección. Foi unha tarde importante para a Ribeira Sacra. Presentouse a primeira lanzadeira dentro do noso territorio. É moi importante. En estes sitios, como estuvemos hoxe en Santa Cristina, que hai problemas de accesibilidade para vehículos, impoñer este tipo de, digamos, de vehículos colectivos. Temos que darnos conta que é o futuro, unha forma de conservar tanto o natural como o paisaxístico, precisamente a través deste tipo de formas sostibles. Este é o primeiro paso que esperamos se faga en outros puntos do noso territorio.